Eu son Diego San Martín, son estudiante de Enxeñería Naval e Mecánica. Hola, me llamo Nuria Rodiño Meis y estudio en la Escuela Politécnica Superior. Eu estou vivindo nunha habitación individual de dimensións reducidas, ten uns teitos moi altos, ventás altas, polas que entra moita luz e fai moi acolledor este espazo. Ten unha boa cama, unha mesa para estudar. Yo estoy viviendo en una habitación doble con una compañera. Tengo una cama grande, la habitación es bastante luminosa, un armario bastante grande y dos escritorios. También tenemos dos salas comunes en los dos pisos, con una televisión, mesas para el estudio. Xogar as cartas, xogar o xadrez, e sobre todo falar e comentar como nos foi o día, e cousas dese estilo. Hai unha sala de estudo onde tamén se poden desenvolver estas actividades nun entorno máis amplo, cunhas mesas máis grandes. Donde podemos realizar distintos trabajos, todos juntos o individual. E facemos aí un núcleo de convivencia. Temos a cociña, que é común para todos. Cada uno tiene su sitio donde dejar sus utensilios de cocina. Placas de inducción, fornos, se queremos facer algún día unha pizza. Varias neveras, varios congeladores y nos organizamos bastante bien, cada uno con su cajón para meter su comida. A residencia está situada no centro da cidade. Cerca del campus universitario, donde puedes ir andando. Tiene bastantes tiendas y tiene supermercados cercanos. También tiene un puerto donde puedes ir a pasear. Y la zona de ocio, como pode ser a Plaza de Amboaje, con muchos bares y bastante ambiente. Eu recomendaría esta residencia universitaria porque é case igual que vivir nun piso, temos total autonomía e liberdade para entrar ou sair e para facer as nosas actividades, a diferenza de que sí que contamos con servizos de limpeza, están cubertos os gastos de auga, luz, calefacción. El precio de las habitaciones no es muy elevado, dependiendo de si estás en una doble o en una individual. Es bastante asequible, ya que tienes servicio de limpieza tanto del baño como de las instalaciones y de la cocina. Somos compañeros todos y nunca tenemos ningún problema de convivencia, ni de ruidos, ni de malestar.